E, por certo, falando de delitos e de roubos, en Lugo están moi preocupados, Bernardo, por qué? Sí, porque nos últimos roubos registrados, Rocío, o obxectivo foron 3 pisos situados na zona do Parque Rosalía de Castro que foron desvalixados a plena luz do día mediante un método rápido e silencioso aproveitando a ausencia dos propietarios. Fíxense nestes vídeos das cámaras de seguridade. Vemos como 3 mulleres entran con toda a calma do mundo no inmoble, aparentemente tranquilas, sen taparse, como se fosen 3 veciñas máis, pero a súa saída do edificio apréciase, ímolo ver agora, que van, pois, algo máis cargadas de peso. Levan bolsas e mesmo se tapan a cara para non seren recoñecidas. O modus operandi é o mesmo. Asegúranse de que non hai ninguén na vivenda e a continuación forzan as pechaduras para acceder ao seu interior. Unha vez dentro, percorren as diferentes estancias na busca de obxectos de valor, levando finalmente diñeiro en metálico e, sobre todo, xoias. Os veciños apenas botaron en falta diñeiro en efectivo, uns 500 euros en total, pero o maior prexuízo produciuse nun dos pisos do que levaron xoias e reloxos. Segundo explicaron varios residentes, estas mulleres estiveron merodeando polo barrio ao longo de toda a semana. A repetición dos feitos en apenas 48 horas e a presenza de persoas sospeitosas por esa contorna fixeron soar as alarmas nese barrio e investígase se mesmo poden pertencer a unha banda organizada, Miguel. Pois sí, Bernardo, efectivamente, 3 pisos situados na zona do Parque de Rosalía de Castro e Recatelo, aquí en Lugo, foron desvalixados a plena luz do día mediante un método rápido e silencioso. O edificio en cuestión é o que temos xustamente aquí detrás. Os veciños non queren que amosemos o portal e tampouco queren falar porque teñen moito medo. De feito, estamos un pouquiño afastados e estamos con Marta, que é a presidenta da Asociación de Veciños. Marta, contanos, que ocurriu? Mira, o martes entraron nun portal, forzaron 2 pisos, captaron as cámaras de seguridade as imágenes de 3 señoras moi ben vestidas, e o día seguinte volveron a actuar noutro portal. Por sorte, os edificios estaban baleiros, non? Estaban baleiros, foi un deles, un asalto foi ás 7:30 da tarde, unha hora totalmente con moita xente transitando, e pequenos, e o seguinte día entre as 5 da tarde e as 7. Como é o sentir dos veciños agora mesmo? O sentir dos veciños é que estamos totalmente o pairo, é dicir, nin nos fai caso o Concello. Escribimos a Miguel Fernández, o alcalde, para que intercedera que houbera máis patrullas da Policía Local pola zona, a subdelegada de Goberno para que interceda por nós coa Policía Nacional. Temos moi bon trato con calquera das dúas cuerpos de seguridade, pero constanos que non dan abasto, necesitan máis efectivos. É o que solicitamos, que invirtan en máis seguridade. Claro, porque antes deixabades as portas abertas, contabasme antes. Sí, é que antes era así, antes baixabas a por unha barra de pan e non estabas blindando a porta. Agora hai que facelo, os tempos cambiaron, claro. Sabedes quen pode ser a culpable? Os culpables é unha banda itinerante, o único que sabemos sin entorpecer a investigación e a policía anda encima delas, claro. Pois, Marta, moitísimas gracias por atendernos, de verdade, moitísimo ánimo. Compañeiros, xa vedes como está a situación neste barrio de Lugo. Grazas, Miguel Mandallo.